Boa tarde. Benvidos e benvidas a este acto que, afortunadamente, podemos celebrar de xeito presencial con todo o alumnado de segundo bacharelato. As restriccións en canto a foro impiden a presenza de máis público. Únicamente unha vintena de profesores e profesoras do Instituto completan o aforo máximo permitido neste auditorio. Non obstante, hai unha cámara que posibilita unha conexión streaming con todas as familias que poidan e desexan acompañarnos, as que tamén lles dou a nosa benvida. Agardo non ter que recorrer o típico son cousas do directo e que todo vaya con normalidade. Nun acto como este tamén nos acompañarían representantes dos centros nos que parte do alumnado cursou a etapa da ESO. Dentro da vintena de profesores e profesoras que antes sinalaba, algúns deles vos deron clase ao alumnado que cursou no Chivite a etapa de ESO dende primeiro. Nos quixemos que, de algún xeito, tamén estivesen presentes aqueles docentes de outros centros que tamén contribuíron á formación de moitos e moitas de vós. Entón, antes de continuar, pasaremos a ver un par de vídeos feitos exclusivamente para este momento. De María Inmaculada. Fue un privilegio el hacer el viaje con todos vosotros, caminar siempre adelante. No olvidéis lo aprendido y seguid aprendiendo, dotadlo de esfuerzo y nunca sucumbáis ante cualquier dificultad. Sabed que nadie ha conseguido labrarse un futuro sin pagar un alto precio. Vale la pena, así viviréis la vida con más intensidad. El futuro pertenece a aquellos que creen en la belleza de sus sueños. Mucha suerte, sed felices. Lembrades a vosa graduación de hai 2 anos. Parece que foi onte, pero desde aquela cambiou nosa vida totalmente. Bueno, pois nesa graduación fixerades un discurso moi bonito despois de cantar unha canción que decía algo así como «No me voy, si me amarras a tu corazón, no me voy». Parafraseando a frase que vos dixestes, seguide voando hasta topar o vosso sono. Estamos moi orgullosos de vos. Así que mucha sorte e hasta a próxima. ¡Parabéns! Vamos, vamos. Ola, chicos e chicas do Baranceli, felicidades por onde estades, felicidades por chegar a onde estades con... Quítate la mascarilla, Lourdes, que vale. Igual no se sabe quién eres. Ah, es Lourdes, bien. Felicidades, sodes uns cracks, estamos orgullosísimos de vos e xa sabedes onde estamos para todo o que necesitedes. Disfrutade moito a nova etapa que ides empezar e un bico para todos. Muy bien, yo soy ya me conocéis. Poco que añadir, nada, tenemos grandes recuerdos y muy bonitos de todos vosotros. Nos alegramos mucho de que las cosas os hayan ido tan bien y la mejor de las suertes para el futuro, que os lo merecéis, ¿vale? ¿De acuerdo? Besos, chao. Suerte. Do María Inmaculada e do IES Castro de Baranceli, demos de engadir tamén as felicitacións do profesorado dos mercedarios, que, aínda que non achegaron ningún vídeo, tamén se suman as devanditas felicitacións. E ben, xa chegado este momento, pois eu realmente non sei moi ben como definir esta cerimonia. Imos deixala en graduación, pero poderíamos acuñalo con outras nominacións, como podería ser acto de superacións. Cunha xeración exemplar e, por que non, espectacular. Podemos justificar esta denominación dende diversas ópticas. Récord de alumnado que titulou na convocatoria ordinaria de xuño, superior ao 75%.
Nestes días de exames extraordinarios, agardamos que se acade o 90% de titulación. Récord en cualificacións. Dos 83 que vos matriculastes, preto do 40% tedes en segundo de bachillerato cualificacións por riba do 8. E récord do alumnado que acudiu á proba ordinaria da ABAO. Con moi bons resultados acadados, temos un 94% de aptos, un punto por riba da media galega. Agardamos tamén que nos vindeiros días esta porcentaxe poida, se non sube ata o 100% nas revisións que se poidan facer, este moi preto. Unha vez máis, o noso centro situará a nosa comarca nos postos altos nas estadísticas a nivel provincial e mesmo a nivel autonómico. Pero o que non sairá nas estadísticas é que demostrastes e demostramos que apoiando os recursos humanos e técnicos que temos no centro sobre o voso esforzo e traballo é posible unha educación de calidade apostando por unha escola inclusiva e igualitaria que brinda as mesmas oportunidades a todo o alumnado con independencia das súas capacidades, características físicas, sexo, raza ou nivel social. A diversidade aquí é toda unha fortaleza. Ata aquí poderíamos falar desta óptica académica, pero a vosa excelencia tamén está na óptica persoal de cada un e cada unha de vós. Levades o selo do que poderíamos denominar fouteza chivitiana. E vou dicirvos por qué. Aínda que fostes privados de liberdade, de interacción social, estivestes en corentena, confinados, fostes quen de seguir adiante con moito esforzo e traballo para chegar ás diferentes metas que vos propuxestes, como puideron ser a obtención de boas cualificacións que contribúan a poder estudar o que desexades, ou simplemente titular. Pero tamén decidir a veces que materias superar para poder titular estes días na convocatoria extraordinaria e incluso tomar a difícil decisión de que este ano teño que plantar polas miñas circunstancias persoais. Así que sí, sodes portadores e portadoras desa fouteza chivitiana. E afondando máis na óptica persoal, levades convosco, ademais do esforzo e superación, valores tan importantes como son a sinceridade, a honestidade, a colaboración, a xenerosidade e a tolerancia. Unha parte importante deste ADN, como non podía ser de outro xeito, deriva da educación que recibides nos vosos fogares. Eu, dende aquí, diríxome de novo ás vosas familias para dicirlles que deben estar orgullosas de vos e trasladarlles os nosos parabéns. Pero tamén estou convencido que parte destes valores nacen froito da formación que recibistes do profesorado ao longo das diferentes etapas. En particular, este último curso, a nosa labor docente foi en numerosas ocasións máis aló do ámbito estritamente académico, sendo este tan importante en bacharelato. Por todo isto, esta xeración marcará un antes e un despois. E por iso, a vosa orla, que pendurará para sempre o carón do despacho de dirección, será testemunha perpetua da vosa presenza no que será para sempre o voso centro e no que sempre teredes as súas portas abertas. Remato con 2 puntos. Primeiro, iniciades unha nova etapa, rapaces e rapazas. Disfrutadia. Pero non esquezades as vosas raíces. Debedes contribuir a ser estandartes a lemas como Verín non se pecha e que Verín e a súa contorna deben medrar con vós, esteades onde esteades. E 2, a igual que fixen co meu alumnado, adoptando algunhas notas musicais do mal logrado Pau Donés de Jarabe de Palo, darvos as grazas dicindo: eso que ti me das é moito máis do que che pido. Todo o que me das estareiche sempre agradecido. Perdade pola voz, pero moita sorte, moita saúde
e moito éxito no camiño que comezades. Grazas. E agora é a quenda do profesorado titor. Titores, por favor, un aplauso. Bueno, que no cunda el pánico, no pienso amenazaros con cantar Yo soy de AC/DC, si me pongo a gritar aquí podía ser la leche. Bueno, y un año más termina el curso. Un curso que yo me calificaba de optimista y dije, no llegamos a noviembre. Buah, hemos llegado a junio y el mes que viene ya vamos sin mascarilla por ahí. Genial. Y algo que me gustaría valorar es que en parte hemos llegado a junio gracias a vosotros. La imagen con la que me voy es de una mascarilla con pelos. Las gafas podía haber o no haber y me llevé una sorpresa tremenda. No voy a negar que bastante agradable. Cuando vi la orla y digo, coño, fíjate qué cara tenía aquel. Eso quiere decir que llevabais la mascarilla correctamente y que sufristeis como sufrimos otros. Pero bueno, lo vuestro tiene más mérito. Sigo pensando que sois lo mejor del instituto, los alumnos. Por eso no me he jubilado. Supongo que los suspensos están diciendo, pues haberte jubilado, hombre. Pero bueno, como la mayoría aprobasteis. Y simplemente una reflexión. Vais a empezar una nueva etapa. Yo a vuestra edad tenía la cabeza llena de sueños y entonces os voy a dar un único consejo. Que nadie os robe vuestros sueños. Tenéis derecho a llegar a donde queráis llegar y ojalá lleguéis. Mucha suerte. Ola a todos e a todas. Bueno, o primeiro de todo é que moitísimas grazas a todos os meus titorandos por este ramo. Atopábame con el cando entrei no auditorio e algúns non tiven a oportunidade de darlle as grazas, así que moitísimas grazas. A continuación, quería comezar este discurso primeiro dando as grazas á xefatura ao equipo directivo. Mais que nada, grazas por deixarme ser a titora desta xoia de nenos. Quería seguir dando as grazas a todo o profesorado que me acompañou nesta aventura, tanto en primeiro como en segundo debate, sobre todo a José, Vero e Rosa. Vos fostes a luz nos momentos de moita escuridade. Por último, quería facer mención a aqueles nenos que, por diversas razóns, pois saíron do centro, se foron a outros centros ou incluso tiveronse que dar de baixa neste ano. Iria, desde aquí, acordámonos de ti moitísimo. Dito isto, procedo a ler o que preparei na miña casa. Ola a todos e a todas. O 19 de xullo do ano 2019, a Xunta de Galicia confirmábame vía SMS un soño que se levaba cocendo a fogo manso durante 9 meses. Era, de xeito oficial, profesora de secundaria de Lingua Galega e Literatura. O idioma sempre foi algo que estivo presente no meu ser. Afrontar este reto non semexaba tarefa sinxela. Miles de preocupacións, preguntas en respostas e infinitas inquedanzas. Pero eu tiña claro, merecería a pena sempre cando sentira que atrás deixaba semente de vencer. Hoxe, 18 de xuño de 2021, sigo a ter as mesmas preocupacións e inquedanzas, pero hai algo que xa non é igual. Teño no meu corazón unha morea de nenos e nenas que me aledaron os días. Ninguén me dixo que o meu querer se dividiría en tantos anacos. Ninguén me contou que ser titor era rir, sufrir, aprender, chorar. En definitiva, toda unha aprendizaxe que non está escrita nos libros. A nosa primeira impresión. Que primeira impresión, verdade? Para min, erades unha chea de adolescentes. Para min, erades unha chea de adolescentes cos hormonas revolucionadas que viñades a facerme menos relaxada a miña estancia como docente no Chivite. E eu, para vós, fun ese primeiro día unha titora autoritaria, insoportable e repelente, a que todos, absolutamente todos, odiastes. E como pasa o tempo, verdade? Nada máis lonxe da realidade. Esa relación de odio mudou, e vaia se mudou. Ao final converteuse nunha relación de amor-odio.
de moito amor, iso desde logo, pero cos seus momentos de odio nos que esta natichula tamén se poñía seria. Para min, hoxe é un día infinitamente feliz, pero ao mesmo tempo realmente triste. Durante 2 anos fostes unha preocupación constante. Como sempre digo, fostes os fillos que nunca tiven. Con vos que emocioneime, con vos que chorei, con vos corrín, bailei, soñei. En definitiva, creo que como titora e titorandos, poucos escenarios nos quedaron por experimentar. Se tivera que resumir a nosa estadía no Chivite ao longo destes 2 anos, usaría 4 palabras: grazas, perdón, cariño e lingua. Grazas por todo aquilo que me ensinastes neste percorrido, que por veces foi moi duro. Ao vosso lado aprendín valores moi importantes, como a empatía, a axuda ao próximo, a alegría, o optimismo. Nunca esquecerei ese sorriso nobre detrás de algún corazón que estaba a sufrir moito. En definitiva, grazas por ensinarme que a vida se debe encarar con alegría e que o que importa é o hoxe e que o mañá xa o arreglaremos cando chegue o mañá. A segunda palabra, perdón, seguro que moitas veces errei, tanto a nivel persoal así como no nivel académico profesional. Polo tanto, se en algunha situación sentistes que algo non estivo ben, sinto. Así mesmo, non quería deixar pasar este momento sin dicirvos o moito que vos quero, admiro e respecto. Estou moi orgullosa de vos, porque, ante todo, sodes unhas increíbles persoas. Quero vos moitísimo e así vai ser sempre. Será imposible esquecervos. Fostes os primeiros en chegar e roubastes mo corazón, pouquiño a pouquiño e a pedaciños. E xa por último, a lingua. Esa lingua que nos uniu ao longo deste camiño. Non vos esquezades de que a lingua forma parte da nosa identidade, do noso ser e da nosa esencia. Os galegos e as galegas e o galego somos top. Polo tanto, como dicía aquela bella canción de Juan Pardo, falade meniños, falade galego. O futuro da nosa lingua está en vós, non deixedes que esmoreza. É a última orde que vos dou como titora en función. En definitiva, aproveitad a vida, pasa rápido, tan rápido que asusta. Intentade ser felices, levantarvos todos e cada un dos vosos días con alegría e optimismo. Viaxade moito, as viaxes e coñecer novos países e culturas dan moita sabedoría. Namorádevos de quen vos pete, sin importar raza, color e sexo. Desfrutade, ride, saíde, entrade e experimentade todo o que poidades, sempre con sentidiño. Hoxe unha nova vida ábrese vos camiño e eu só podo dicir aquelas palabras que dicía García Márquez nun dos seus escritos. A un neno daríalle as, pero deixaría que el só aprendese a voar. Toca voar e despegar. Sodes os donos do voso futuro. Debedes loitar e pelexar. Vémonos neste mundo que xira e se chama vida. Desexo-vos moito éxito, quero vos moitísimo. Ola, boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, parabéns absolutamente a todos polo voso gran esforzo, polos vosos éxitos e aqueles que vos falta todavía un pouquiño, pois moito ánimo, porque seguro que o conseguiredes. Aquí nos atopamos, despois destes 2 cursos nos que tiven o gusto de coñecervos e darvos clase, ben un curso, ben os 2, a bastantes dos que hoxe estades aquí. Atopámonos aquí tras rematar este último curso que se fixo a vez tan curto e tan longo. Tan curto porque sempre íamos a contrarreloxo, sempre apurando, non nos chegaba o tempo a nada. E longo tamén, cando se facía costa arriba pola súa dureza. Tanto pola cantidade de contidos a estudar, como pola insólita situación que inevitablemente aparece en todas as conversas. Insólita situación que nos tocou vivir, e por culpa da cal, vos vistes privados de moitos momentos cos amigos, así como a doutras actividades que tanto vos terían axudado a xestionar ese estrés que apareceu en ocasións. Pero esta histórica situación que nós compartimos, en a que tivemos que convivir e continuar coa nosa labor de ensinanza e aprendizaxe nun escenario completamente distinto ao que estábamos afeitos, tamén nos uniu. E sempre estaremos unidos na lembranza destes momentos compartidos, ás veces tan extraños. Cambiando xa de tema, agora comeza para vos unha nova e emocionante vida, chea de novas experiencias, un novo lugar de residencia, novos compañeiros por coñecer e 1000 cousas máis que espero sexan gratificantes para vos e desfrutedes o máximo. Levade na maleta o que aprendestes nestes anos e tamén, por que non, o que nos ensinou a pandemia, o valor da familia e das boas amizades e o incerto do futuro. Agora temos moi claro que non sabemos o que ocurrirá mañá, que non se pode planificar todo.
Así que hai que exprimir cada momento, desfrutar dos bos, aprender dos malos, esforzarnos o máximo cando poidamos e sempre intentar facer o que nos gusta dando o millor de nós. Quero decir con isto algo que xa vos dixen na aula no seu momento, que non vos guiedes polas posibles saídas de tal ou cal carreira. Estudade o que vos faga máis felices, facédeo sempre o millor posible, e as saídas xa irán aparecendo, porque cando un dá o mellor de sí, sempre atopa saída. En esta sociedade cada vez máis cambiante, é imposible saber o que valerá dentro duns anos. Tampouco vos frustredes se non podedes acceder a esos estudios soñados por culpa dunha nota ou dun resbalón. Hai moitas opcións. Non todos son estudos nin formación reglada. Coñezo moita xente que atopou o seu camiño á marxe da universidade. E aínda que agora vos pareza moitísimo, un ano non é nada se despois conseguimos o que queremos. E, ademais, moitas veces descubrimos que o que nos fai realmente felices é unha cousa distinta da que soñábamos e tiñamos idealizada. Así que moito ánimo e a seguir loitando. Sen máis, desexo-vos a mellor vida. Sede sempre fiéis a vos mesmos e ás vosas ideas. Conservade as boas relacións familiares e de amizade. Vivide sen medo, desfrutade. E xa para rematar, espero que conseguira que aprenderades algo conmigo. Ata sempre. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, súmome tamén os parabéns da miña compañeira por todos os resultados obtidos e todos aqueles que non o conseguistes, pois moitísimo ánimo que seguro que sairá. Chegamos ao fin deste traxecto que iniciamos alá polo mes de setembro. E supoño que vos pasa como a min, que teño unha mestura de sentimentos agora mesmo. Por un lado, estou feliz porque logramos superar un curso moi complicado emocionalmente para todos e para todas. Por outra banda, non podo evitar sentirme triste, melancólica, porque sei que vos vou botar moitísimo de menos. Din que o roce fai o cariño, e así foi. Aínda que ao principio vos parecese a persoa máis borde do planeta. E, abro comiñas, unha profe exixente con ganas de dar guerra. Como algún de vos me dixo en algún momento, hai un murito que eu inconscientemente coloco ao principio, pero que todos e todas vos lograstes botar abaixo rapidamente co voso gran corazón. Así mesmo, non quería deixar pasar esta oportunidade para darvos as grazas unha vez máis polo voso apoio incondicional nun momento da miña vida que para min foi bastante duro. O voso cariño fixo que me fixese forte e que tivese ganas de levantarme cada mañá para vir a traballar, porque a vosa compañía foi esa medicina que necesitaba para que esa ausencia se notase un poquinho menos durante as mañás. Por iso, e por unha chea de momentos que vivimos xuntos e xuntas durante este tempo, levareivos por sempre no meu corazón. Por último, tal e como xa vos dixen nos últimos días de clase, o importante na vida é ser feliz, ademais de ter saúde, como lo vamos comprobado, por suposto. Así, a hora de escoller que estudar, creo que é importante que tamén escoitedes o voso corazón, porque levantarvos cada mañá do resto da vosa vida para traballar en algo que é a vosa paixón é o máis maravilloso que vos vai pasar. Non importa o tempo que vos leve chegar ao obxectivo, ou se hai que chegar a él dando un rodeo. Ás veces, as cousas non se logran de forma inmediata e non pasa nada. Soamente hai que ter un chisco de paciencia e ser constantes no traballo, porque todo esforzo ten sempre a súa recompensa. En definitiva, grazas por todo o que me ensinastes en todo este tempo e por deixarme formar parte da vosa vida. Agora comeza unha nova etapa para vos que será moi especial e eu espero estar ben cerquiña para ver como vos vai. Quero vos moito a todos e a todas. Moitas gracias aos titores e titoras. A continuación, imos proxectar uns vídeos do voso paso polo Taboada Chivite.
Are you gone and on to someone new? I needed somewhere to hang my head without your news. You gave me something that I didn't have, but had no use. I was too weak to give in, too strong to lose. My heart is under arrest again.
16 de marzo de 2020. Algo estaba a pasar. Os nosos guerreiros chivitianos foron renegados do seu campo de batalla. Comezaba unha loita intensa contra un inimigo descoñecido. Aguantade! Vamos, chivitianos, aguantade! Forza, lume, afouteza! Sen desfalecer, chivitianos, afouteza! Non vos rendades! Inmóviles, ríxidos, mantede as posicións! Ben, sodes fortes! Días tristes, nos cuesta estar muy solos. Buscamos mil maneras de vencer la estupidez. Meses grises, es tiempo de escondernos. Tal vez sea la forma de encontrarnos otra vez. Pero son las 8 y has salido. Aplaudir a tu ventana me dan ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Ahora es tiempo de pensar y ser pacientes, confiar más en la gente, ayudar a los demás. Mientras tanto, otros cuidan los pacientes, un puñado de valientes que hoy tampoco dormirán. Pero son las 8 y has salido. Aplaudir a tu ventana me entran ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Y después de pasar la cuarentena, habremos hecho un puente que unirá mi puerta al empezar la primavera y la tuya que el verano me traerá. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos.
12 years are written on this page. It's half me in a rage. Now I want the whole world to see that we are born ready. So tell them we born ready to get some back, born ready for carnival, born ready to get some back now. Be ready for it, born ready to play a match, born ready when the beat jump pass, born ready. We come in love with fast. This is a state of mind. When I touch on the floor, do not stick on me. Just open up the door. I come to break away. Show them what I can do every single day. I'm representing you. We get ready. We come to mash up the party. If you know where I'm from, then you'll be happy to come. We on a mission. Carnival is our tradition. When the carnival come, I'm marching out to the stadium. We born ready to get some back. Born ready for carnival. Born ready to get some back now. Be ready for it. Born ready to play a match. Born ready when the big jump pass. Born ready. We come in love with fast. Ready for the stage. Hands up if you're ready. Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo. Despois deste resumo en imaxes do voso paso polo Instituto, é o momento de que nos contedes en primeira persoa o que supuxo para vos. Démoslle un forte aplauso a Ángel Rodicio, de segundo de bacharelato A, Esther Garza e Jorge Valle, de segundo de bacharelato D. Hoxe é un día moi especial para todos os que estamos aquí presentes. Levamos anos soñando con este momento e imaginando o máxico que sería que, por fin, nos graduemos para comezar unha nova etapa. Esa que nos alonxa dos nosos pais e semella darnos a liberdade de crear a nosa propia vida. Hoxe, 18 de xuño de 2021, concluímos oficialmente a nosa estancia no centro. Para min, 2 anos marcados de esforzo constante, de risas sen parar e de moitas primeiras veces. Como a primeira vez que dixen que ia ao baño e, en realidade, fun á cafetería por un zume. Apliqueime dende o primeiro momento un consello que me deu miña avoa hai xa uns anos. Neniña, disfruta do camiño. Ao fin e ao cabo, non o vas vivir nunca máis. O esforzo, a ilusión, as gañas de chegar á meta. Toda etapa ten o seu encanto. Cada unha ten algo que ensinarnos. Coñecín xente nova, persoas que pensaba que non serían afíns a min pola súa apariencia. E malia isto, descubrín xente incrible con moito que ensinarme. Ideas, crenzas ou pensamentos que para nada estaban en min e que me serviron para abrir a miña mentalidade. Dime conta de que as miñas amigas, as que están, van a estar sempre. De que non se pode pechar as portas a nada nin a ninguén,
porque ás veces a vida tenos preparado un camiño distinto do que críamos. De que o respeto é a base de todo, e de que só con sorrisos es quen de afrontar mellor todas as chaparradas da nosa viaxe. Agora, o único que me queda é agradecer a todo o profesorado que cuidou de nós durante estes anos. Grazas por facernos as cousas máis fáciles e por prepararnos tan ben para o noso futuro. Grazas por falar con nós, por facernos ver que sempre, sempre hai unha luz ao final do túnel. Grazas por convertirnos en mellores persoas, con máis coñecementos e, sobre todo, con un pouquiño máis de sentidiño. E grazas porque conseguistes ensinarnos o que para min é o valor máis importante, a gratitude. Bueno, boas tardes a todos. Antes de nada, quería vos dar a noraboa a todos os meus compañeiros porque é un honor pertencer a esta xeración e que quería vos dar un aplauso para todos, así que... Pois cando me dixeron que tiña que, dar algunhas palabras, pois viuseme a cabeza dúas cousas que tiña que dicir neste momento. E como todo o mundo, César, Esther e todos os tutores dixestes, pois é ese mensaxe de grazas. Porque encántame que todo o mundo sexa capaz de agradecer todo o traballo que fixemos e todo o que estivemos facendo durante estes 2 anos, porque a verdade é que é algo que normalmente se dá por feito, pero encántame. Decidime elexir porque son desos alumnos que leva 6 anos aquí, e fai un mes posiblemente diría que lle caera un meteorito e que me mandaran a merda todo o instituto. Pero a verdade é que non. A verdade é que é unha cousa totalmente máxica. O noso instituto, cando chegamos, éramos esos rapaciños que parecíamos uns mocos, como nós estos que somos agora de bachiller, somos uns ogros ao lo deles. E a verdade é que fomos crecendo, e este ano de moito estrés. Fui de moito estrés, persoalmente tuve unha situación familiar que non foi sinxela. Quería compartilo porque sei que a moitos de vós tiveste situacións moi difíciles, incluído o profesorado. En primeiro lugar, quería vos dar a vos as grazas aos profesores porque non tan só o feito de dar as clases tamén como as facedes, porque para min as cousas sinxelas, os vos días con boa cara, o pedirche que lle digas que tal estás, ou que che insistan cando tes un mal día, que che den uns apuntes, e que dá igual, son esas cousas que ás veces parecen ordinarias e damos por feito, e eu é algo que agradecerei eternamente. Había unha cousa que dubidábase de dicila, e que foi que pois a miña avoa faleceu fai poucos meses. E a verdade, cando recordo a miña avoa, unha das cousas que sempre me quedarán, aparte da súa personalidade e todo eso, era a súa vocación. A miña avoa era mestre nunha escola do rural, e ela sempre se cruzaba, moitas veces nos cruzábamos con xente que non vía 30 anos atrás. E eran alumnos que verdadeiramente estaban agradecidos, pero non porque fora unha gran profesora, que obviamente, que vou dicir, pero porque tiña vocación. Cando acababan as clases, vían a nosa casa, seguían explicando. Eu o que sentín con moitos de vós, e esa vocación é a que me gustaría que todos nós teñamos nun futuro, da igual o que fagamos, como se nos dedicamos o que sexa, ter esa vocación nun tempo no que xa non é laboral, xa non é un tempo laborable, pois seguides aí os mensaxes que forades moitos, e incluso non falo dos meus profesores, porque coñecín a moitos outros que non me deron clase, estuve eternamente agradecido porque fixestes este tránsito, que foi segundo de bachiller e primeiro de bachiller,
que foi pois espectacular. Entonces tamén vos quería dar a vos un aplauso porque ainda non vos lo demos. Para non me enrollar máis, pois simplemente agradecer a todos os meus compañeiros que, bueno, este ano foi un pouco chapón, como dicen algúns. Non vos coñezo a todos, e a verdade é que os que o coñezo fixen uns amigos impresionantes. Sodes unhas persoas que da igual onde nos vayamos, como se nos vamos a China, vou vos ter no corazón e de verdade, os mensaxes, as mensaxes e todo o que fixestes por min en un ano no que realmente podíamos ser todos egoístas e pensar no noso, sentín sempre ter un compañeiro e un profesor de diante. Entonces, moitísimas grazas por este ano que vai ser máxico, e moitísimas gracias ao Chivite e a todos vos. Entonces, un aplauso para finalizar. Gracias. Uno, dos, probando. Vale, funciona. Bueno, estamos aquí, chicos. Estou eu aquí voluntariamente, o único voluntario, creo eu, porque daqui nadie se animou, estou dando vos voz a todos vos. Si me dandes, claro. E quería explicarvos simplemente pois un pouquiño de como cheguei a Verín, como marcho, o que sentín, e dar as miñas gracias pois en xeral a todo o alumnado, o profesorado, secretaría, todo o equipo directivo, etcétera. Eu cheguei aquí fai 2 anos, viña con medo, non conoces a naide, non sabes que facer, non sabes onde te metes, e viña preocupado, porque non sabía se a miña vida persoal iba a afectar nas miñas calificacións, pero salín cun cheo de sorrisos, a verdad, porque cheguei e acolléronme, sentín que pois, todos vos fixestes da miña estancia no instituto pois algo bastante máxico. Perdón por os nervios, que quería vos dar as gracias por eso, porque a todos vos sinto como unha familia, ao final, fora da miña casa, sabe? Todos temos un pai, unha mãe, unhas irmãos, unha avoa, etcétera, pero vos tamén sondes parte da miña familia, ou así o considero. E bueno, agradecendo todo isto, en especial quero dar as gracias a unhas persoas cas que compartín un tempo maravilloso neste instituto, e quero decir o porqué. Primeiro empezamos por ti, Nati, tutora. A primeira que me tocou, chegaches nova e só desprendiche alegría, risas, xogos, facer que a lingua galega, aunque eu non a dera, pois fora excepcional, a verdad, non pode ter outro nombre. Seguimos, Vero, a seguinte tutora. Tocáchesme este ano e, como dicen todos, parecías moi seria, moi, non sei, unha profesora que tiña ganas de mandar, de facelo todo como ela quería. Pero parece ser que non. Ou sí, porque mandache un pouco no meu corazón, no momento no que estuve mal, porque sin os teus apoios non hubiera sido posible isto. Despois, seguimos. Sonia, de latín, non sei se estás por aí, pero bueno, escoítame, eres unha profesora tamén excelente, todo son risas contigo, todo é alegría e todo é tirar pa diante, pase o que pase. Seguimos. As profes de inglés, gracias por idioma, gracias tamén por facer as clases amenas, demais, e por toda a variedad que facendes na vosa asignatura. César, o de historia. Bueno, profe, tú sí que eres un pouco duro en clases, pero a verdad, digo cheo que eres un tío enrollado. Eres un tío enrollado e non sei, quen pensará que quere que te jubiles, pero a verdad que eu non. Podes estar no Chivite 1001 anos máis porque eu seguiría indo ás túas clases. E bueno, por último, pero non menos importante, César, director do IES Xesús Taboada Chivite, quero darche moitas gracias porque, aparte de compartir unha asignatura que me apasiona e que fixeches unha asignatura excelente, non, o siguiente, quero darche as gracias porque quedouseme marcada unha frase túa e sin esa frase, pois eu penso que a miña situación persoal non pudera haber mellorado.
e quedara semigravada sempre en todos os ámbitos da vida, é que os partidos tamén se remontan no minuto 91. Entón, eso, que este partido remonteino foi tamén en parte gracias a ti. E, bueno, agradecervos tamén a todo o alumnado, todo o demais, e quería decir que, bueno, non sabemos o que hubiera pasado se non hubiéramos sacado o título de bachiller, porque ao final sacarémoslo todos, pero, bueno, eso queda por aí, e nada, que todo. Moitas gracias. Vale, e agora, como non podía ser de outra forma, os alumnos tamén temos un vídeo e imos darlle paso. Bienvenidos a los premios Profe Chivite 2021, en los cuales mostraremos las destrezas de nuestros maravillosos profesores. Dicho esto, comencemos con la gala. Y empecemos con el premio para esa profe que pasó más tiempo con nosotros. Aunque el último año nos dejó, el premio es para María José Prada. Ahora toca dar el premio cronómetro al profesor que siempre está en la puerta en cuanto toca el timbre. ¡Qué velocidad! El premio es para Nuria Trigueros. Cargad las pilas porque se acerca el premio Red Bull, dirigido a la persona que tiene más energía. ¡Qué inhumano! Y el premio es para Paula Páramo. ¡Un aplauso! Y ahora continuamos presentando el premio Comecocos, dedicado a aquella persona que más se raya la cabeza por nosotros y casi siempre por nada. Vaya, parece que aquí hay un empate. En este caso, el premio es para Natalia y Verónica Arnida. Cuidado, porque os pueden estallar las cabezas. Presentamos el premio Open Mind, a cuyos PowerPoints fueron mejor creados. Aquí sí que hay creatividad. Y este premio es para José. El premio Manitas va dirigido a ese profesor que siempre nos saca de problemas. Esta vez no necesitamos tu ayuda. Daniel García Cancio. El premio Tortuga se dirige a quien va tan lento que no llega a acabar una clase en un día. Disminuyan velocidad, porque el premio es para Sonia Sanz. Con esto concluimos los premios. Desde aquí agradecemos además el trabajo impecable de la directiva de nuestro centro. Tampoco vamos a obviar al resto del profesorado que nos acompañó, y por eso me agrada hacer una apelación honorífica a Aquí nos despedimos. Muchas gracias.
Agora eu tiría que dicir: ai, chicos, como sois? Pero estou demasiado emocionada. E, ademais, chegou a quenda da entrega de diplomas e bandas. Por favor, segundo de bacharelato A, preparámonos. Titores, titoras, por favor. Mirad, ides a colocar vos segundo bachelato A, xa en orden, aquí nestas escaleiras xa, un detrás do outro, mantendo a distancia. Os tutores subides todos arriba, e o alumnado do segundo bachelato A, poñede vos xa na fila, por favor, para subiredes por este lado de aquí e baixaredes polo outro. Bueno, poñede vos a poder ser por orden alfabético, como estades colocados no voso sitio. Entón, conforme vos vai chamando, pois un a un, iredes pasando por aquí e, a parte do diploma que se vos dará, os titores vos colocarán a correspondente banda de graduación e logo se vos entregará pois a vosa bolsiña, ca vosa orla, ca vosas fotos e, ademais, o afamado, mundialmente coñecido bolígrafo do IES Xusto Badachivite. Vale? Imos alo entón. Alves Núñez Xeila. Canado Gómez Ester. Castro Salgado Alfonso. Dalia Díaz Martínez. Estevez Borja Suxía. García Pereira Judit. García Vázquez María. González Abuín Daniel. González Palomares Diego. González Salgado Aleya. Oliveira Sotelo Manuel. Palomares Justo María. Plaza Fidalgo Iago. Quintas Martínez Manuel. Quintas Parada Miguel.
Rivera Ferreiro Elena. Rodicio López Ángel. Rodríguez dos Praceres, Pablo. Rodríguez Manso Sara. Sabariz Carrera Diego. Rematamos segundo bachato A con Sousa Bo Celia. Pasamos a segundo bacharelato B. Conforme vayades vendo que vayan rematando os grupos, ide pasando o seguinte xa, vale? Para ir levando isto dun xeito moito máis continuo. Comezamos. Añel Rodríguez Samuel. Basteiro Luis Diego. Cabido Gómez Raúl. Casa Saiz Andrea. Cuquejo Rodríguez Alessandro. Fernández Chávez Daniel. Fernández Corderí Ismael. Fernández Rodríguez Francisco. Gallego Santa María Fernando. Fer. García Santiago Andrés. García Soya Adriana. Guerra Álvarez Juan. Martínez Barreal Adrián. Menéndez Alonso Laura. Orbán Martínez Alberto. Pérez Luis María. Pérez Parada Miguel. Prieto Estevez Sheila. Rodríguez González Lorena. Rodríguez Lozano Lucía.
Rodríguez Rojas Nayara. Rodríguez Rúa Tania. Salgado Blanco Daniel. Pasamos a segundo bachillerato C. Vamos a ver. Alonso Limia Aisea. Álvarez González Claudia. Álvarez Limia Noemi. Castro Pérez Antía. Feijóo Domínguez Alejandra. Fernández Cid David. Fernández Lorenzo Laura. Fernández Martínez Pablo. Fernández Moraes Lara. García Rodríguez Marina. González Fernández Brais. González Requejo María Rosa. Lorenzo Peral Elena. Martínez Aguiar Claudia. Páez Rodríguez Lara. Pérez Prada Lorena. Rullero García Guillermo. Baz Montero Carla. Ya rematamos con segundo bachillerato D. Comenzamos. Añel Prieto Manuel. Augusto García Silvia. Barreiro do Nacimiento de Siré.
Chantrero Álvarez Alba. Cordeiro González Lorena. Domínguez Arias Anxo. Do Nacimento Fernández Sandro. El Mojí Fátima Zara. Fatalao Maima. Fernández Gómez Alba. Garza Álvarez Ester. González Martínez Sheila. Lombao González Noa. López Álvarez Celia María. Martínez Barreal Uxía. Montesinos Domínguez Martín. Romero Manuel. Suárez Enrique. Valle Nieves Jorge. Bueno, a continuación imos facer entrega dos diplomas que acreditan as matrículas de honra neste curso académico. Foi moi difícil, non? Realmente é unha mágoa que non podamos dar máis do 5%. Lembrade que había 18 alumnos e alumnas en condicións de poder obter esta matrícula debido a que teñades unha cualificación media en segundo de bacharelato igual ou superior a 9. Foron décimas, cuestións décimas as que decidiron. Entón, ainda así, pois, estendo os parabéns para os 14 que non obtiveron esta matrícula. Comezamos, os que tivestes matrícula de honra podemos ir achegando, en la que vou a lelas de orden inferior a superior de nota, realmente eso é o de menos. A primeira que vai a subir será Prieto Estevez Sheila. Séguelle Fernández Corderí Ismael. Seguimos con Guerra Álvarez Juan. E rematamos
con Fernández Rodríguez Fran. Bueno, e xa chegado este momento, a gala prácticamente está rematada. Vamos a proxectar un vídeo elaborado con todo o cariño do profesorado do IES Xustavo de Chite para todos e para todas vós. Antes de rematar, tamén quería darlle as grazas ao Concello por deixarnos este espazo. Tamén quero darlle as grazas dende Conserxe, que sempre se porta fabuloso con nos aquí. Tamén o equipo de son que está lá arriba, que é posible. Está José Galloso, está Fran, exalumno meu. Está Sabela con ese streaming. Entonces tamén un aplauso para eles, por favor. Nada, simplemente vamos a rematar co vídeo. Lembrar que cando acabe a proxección debemos sair en orde pola parte dereita. Temos por protocolo que sair do auditorio e logo hai un fotocall donde de 6 en 6 podedes ir entrando si queredes sair en ese fotocall. Pola nosa parte nada máis, acabamos coa proxección do vídeo. Moitas grazas, moitas felicidades e non cambiedes, seguide así. Mil estrellas tremelocen para mí nesta urbe con tanto por descubrir. Amor, sentino dende aquela aperta que che dei. Por fin os soños xa son reais. Mil estrellas
Lembramos o protocolo de saída. Empezamos pola fila 17, é dicir, os que segundo de bacharelato desa e primeiro. Lembrade que para facer as fotos no fotocall non podemos quedar no hall, temos que sair e despois ir entrando en grupos de máximo 6 como vos queirades. Vale? Moitas grazas. Lo que pido, todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das, no que lo tenga merecido. Todo lo que me das, te estaré siempre agradecido. Así que gracias.